Mos, camiño da Quiringosta, asfaltado, costou investimento 30.604 euros con 32 céntimos. Importe de axuda 25.292 euros con 83 céntimos. Mos, Sanguiñeda o a Meirolongos. Domingo 4 de noviembre del 2018. Está lloviznando. Anda xente por aí de caza. Vai ser mellor que non me meta. Podo me meter polo camiño ou non? Hai máis xente por aí con... Vale. Non hai coellos ou que? Eu creo que se arriman ao pueblo por... Andan cerca das casas por aí para que non... Aí atrás miren un morto ali na malladoura na carretera. Atropellado. Comezou a temporada de caza fai un par de semanas aproximadamente. As setas. Outro día gravei a un individuo por aquí que había recollido unhas setas. Ven alguén por aí. Que hai? Un tren. Está aquí, medio das pedras.